A Alberto gústanlle os animais e por iso decidiu darlle un xiro á súa vida. Agora vive na natureza rodeado de galiñas felices que poñen ovos de alta calidade que ele etiqueta en galego para darlle un plus de identidade. Imos falar con el. A min sempre me tirou o campo, o tema da agricultura, gandeiría, sempre me gustou moitísimo e, bueno, necesitaba tamén darlle unha volta ao que estaba facendo porque non acaba de estar a gusto. O sea, cheguei a un punto que digo, bueno, agora é o momento de facer eso, si que tanto quería facer, debería ser agora o momento porque senón despois non o vou facer, porque claro, xa teño unha edad, empecé hai 6 anos, pero bueno, se non o facía daquela, quizás non o podría ter feito. Entonces, son da idea de que sempre é mellor arrepentirse de haber feito algo que de arrepentirse de non haberlo feito, sabes? Entonces, pues bueno, decidí dar o paso. A ver, non foi tampouco un paso a tola, porque foi meditado, foi, bueno, fixen uns estudios de viabilidade, de mercado, tal cual, e entonces, bueno, a cousa sobre o papel parecía que podía funcionar e surxiu a oportunidade de facelo e fixose. A ver, eu criei-me aquí de rapaz. Esas casas que están aí ao lado son, unha delas é a casa de meus avós, e desta finca era da familia, bueno, sigue sendo da familia, obviamente, e entón, pues bueno, un día pasando por aquí, vin que a finca foise a monte de non traballar, unha vez que falleceron meus avós, pues a finca deixouse de traballar e, bueno, estaba irreconocible totalmente. Entonces tamén me dou un pouco de lástima e foi como un clic que me dixo, ostras, había que facer algo con esta finca e tal. E isto, unido a outra idea, pues dixo, pues isto encaixa aquí. E efectivamente, encaixou. Eu quería algo que fora rendible e rápida. E tamén tiña a idea de que este produto non o había no mercado. Porque este é un produto artesanal 100%, é intentar unha volta aos orixes, sabes, o ovo da casa de toda a vida. Isto faise igual que non en calquera casa. As galiñas ábrense pola mañán, saen para fora, e recóllense os ovos, e o único que aquí levamos un control moi exhaustivo, tanto de bienestar animal, como de bioseguridade, como do produto, e iso garantiza que o produto chegue ás tiendas pois fresquísimo e con todas as garantías. Estos ovos xa non é que pasen por máquinas que detectan que se ten algún error ou tal, non, esos pasan polas mans, 2 veces mínimo. Cada ovo pasa 2 veces mínimo polas mans. E iso, queiras que non, dache aquel contacto co produto e dices, bueno, este vale para vender, este non, e tal, e vale. É algo que valoro moito. Eu cando fago os estuches ou cando fago unhas bandeixas ou tal, fagoas como me gustaría recibilas a min. Sobre 130 dúcias diarias, máis ou menos, 140, depende, oscila un pouco tamén da edade dos animais e tal, pero bueno, máis ou menos, por aí. 1800. Poñen todas, o que non poñen todos os días. Os animais teñen unha posta teórica de 300 e pico ovos ao ano. O sea, durante un ano van poñer 300 e pico de ovos. Más ou menos o pico, bueno, 310, más ou menos un pouco, depende, non? Estas ao estar fora, poñen menos, e, bueno, se están moito tempo fora, poñen os ovos máis pequenos, claro, porque consumen moita enerxía que poderían incluíla na produción do ovo, na súa propia mantenimiento de facer ejercicio de aquí para lá, e comen máis, ademais. Unha mezcla de cereais que nos la fai unha fábrica máis ou menos a medida. O sea, eu lle digo, quero sobre todo millo, maíz. O sea, o millo é o que lle pon o color pone aportalle moitísimo color ao ovo e sustancia. E bueno, millo, despois trigo, e despois, bueno, outro tipo de cereais e tal, e bueno, despois un pienso compuesto que como se vende en calquera tienda ou que lle dan en calquera casa, porque hai galiñas que sí, que están nas casas e non comen pienso e tal, pero bueno, esas poñen un ovo cada semana. Son como atletas. Elas producen, pero consumen. E ti non lle podes dar a un atleta de comer lechuga todos os días.
porque entonces non vai rendir. Isto é igual, un animal que se exige que teña un rendimiento, es que tampouco é explotalas, pero sí que elas teñen un rendimiento que elas de por sí pues, poñen moito e tal, entonces hai que aportarlle moito, porque senón despois están mal. En tiendas gourmet, tiendas fruterías, carnicerías, tiendas de barrio, sabes, esa sempre foi a idea, comercializalo en tiendas pequenas, e de aí elas xa os distribuín aos seus clientes, e é unha maneira de aportarlle ás tiendas un produto diferenciador que non o van a topar nos supermercados os clientes deles, entonces, se queren ese produto teñen que acudir a esa tienda, co cual se dinamiza un pouco o tema da tienda de comercio local e estas cousas que últimamente están bastante necesitadas, de verdad, de cousas así. A ver, eu creo que estou onde quero estar, sobre todo por temas de tranquilidade, porque se hai unha ampliación, iso vai implicar posiblemente máis personal, máis vehículos, todo máis. Entramos xa na vorágine de máis, e entonces, ao mellor, máis é menos calidad. Eu o que quero é facer as cousas ben, e unha vez que non teña claro que vou facer ben, prefiro estar quieto. Eu vivo de maravilla porque me gusta. O básico é que che guste. Se che gustan as cousas, isto para mí non é traballar. Isto para mí é disfrutar, porque eu baixo aquí, disfruto cos animais, disfruto do meu traballo, disfruto co produto, vendo que sale ben, que sale como eu quero, que os clientes están contentos. Para min eso todo é un regalo. Sabes, para min é un regalo. Desde que estou con isto, a verdad que moitas veces penso que estou de vacacións. Penso que estou de vacacións. A veces sinto máis culpable porque digo, bueno, podería traballar máis, non? Debería sentir que traballo máis, que fago máis. E non, a verdade que non me pesa o traballo. E boto horas, Básicamente porque son galego, 100%. E entonces, pois, hai un trasfondo tamén en etiquetar en galego. Eu, cando empecé co tema dos ovos e tal, quería que a produción se vendese en Galicia, básicamente. Que os galegos disfrutaran deste produto. Porque a idea era facer un produto de calidade, tal, pero que o consuman basicamente a xente de aquí. Eu nunca me planteei vendelos fora. Nunca foi a miña aspiración. A ver, tampouco estou cerrado a eso, porque co tempo seguramente, mira, de feito hai algunha tienda de fora de Galicia que leva este produto. Pero bueno, tienda de xente galega, xente de Galicia, que os venden en outras comunidades. Pero bueno, a idea era vendelos aquí. E que a xente de aquí, que sepa que isto é de aquí e que valoren. Sabes, e alguén de aquí que vexe unha etiqueta en galego e dirá, pero isto é de aquí, obviamente, non ven de China, nin de outro lado. E ademais non facelo, a mí pareceme, vou decir unha falta de respeto á nosa cultura, pero sendo galegos é que temos unha riqueza cultural enorme, unha lingua que é increíble, non utilizala pareceme absurdo, pareceme como nacer en Nova York e falar solo castellano. Aquí sería o mismo, nacer en Galicia e falar solo castellano, por que? Se podes falar dúas linguas. E podes falar a túa lingua, que é o galego, podes falar como lingua principal ou como lingua secundaria. Eu recoñezo que moitas veces son bilingüe, falo castellano, falo galego, depende do meu interlocutor. Se o meu interlocutor é castellano, obviamente, por respeto, falo en castellano. Pero síntome galego 100% e estou super contento coa marca e se ven alguén de Madrid a compralo, digo, pues, tens que traducirlo ao meu rei porque non o vou etiquetar en castellano. A ver, o uso da lingua como marca de calidade para min é moi importante, porque a xente que vai a unha tienda a comprar un produto e ve etiquetado en galego, pois dice, ostras, isto non hai dúda que está feito aquí e ademais aquí nos temos produtos de primeirísima calidade en todos os ámbitos, entonces que estén etiquetados en galego para min xa é, vamos, digo, bueno, pois isto xa non teño que mirar máis da etiqueta, sabes, prácticamente non tes máis que ver. Que este etiquetado en galego para min xa é unha garantía.
Sei alguén que ten un compromiso coa terra e co idioma, por suposto, e co feito de ser de aquí, e está orgulloso tamén de ser galego, que iso é importante. Eu penso que os que realmente teñen claro sí que o valoran. Despois hai consumidores que, bueno, hai de todo. Nos consumidores hai de todo, como nos productores, como en todas partes. Pero, bueno, o consumidor medio, así eu creo que sí que debería de valorar, eu penso que sí que valora. Eu non teño un feedback, por decirlo así, en inglés específico ese tema, pero, bueno, estou moi contento co etiquetaje e que non proba volve e generas un clima de confianza que nunca tuve ningún problema, ao contrario. Todo moi fluido, moi, sabes, hai moita confianza entre os meus clientes e o produto. Sí, 100%. Pero eu penso que hai que rebaixar o mellor certas aspiracións que non son moi realistas, aspiracións, non sei, conforme neste mundo que vivimos ahora mesmo, é todo moi rápido, cada vez máis, eu penso que non é ir sempre a máis. Moitas veces hai que ir a menos. E ese ir a menos significa ganar en calidad de vida, en tranquilidade, ao mellor tens que renunciar a cousas, porque aquí, bueno, vives no campo e non tens os servicios que podes ter nunha cidade, pero non falta de nada tampouco. As cidades están cerca, tes a ventaxa de estar no campo, cando queres ir á cidade vas á cidade e despois volves para o campo. Eu vivín nunha cidade, vivín en Vigo, por certo, tamén, e non é para min. Teño moi claro que o meu é o campo. Ten futuro, pero, bueno, tamén a verdad que axudas cero, por parte da administración. Eso tamén o digo así de claro. Porque axudan os produtores, sí, os grandes, bueno, o que faga falta, plans de mellora, non sei que, sí, pero tens que cumplir uns ratios que para quen está empezando son prácticamente inaccesibles. E entonces ti cando necesitas axuda é cando estás empezando, non cando eres grande xa. Cando eres grande non necesitas nada, entre comillas. E entón, eso sí que eu vexo fatal por parte da administración. Se enfocasen, por exemplo, en vez de facer unha macrogranxa de non sei cantos miles de animales e que se beneficie unha persona sola e despois teña 10 empleados que medio mal viven, ou viven con sueldo solducho, é moito máis rendible para o campo que en vez de unha granxa desas haxa 20 granxas pequenas e que desas 20 granxas vivan 20 familias, que desta granxa pode vivir unha familia perfectamente, se se organiza ben. Pode vivir unha familia solamente co que hai aquí, con esta granxa, pode vivir unha familia perfectamente. E tendo tempo para conciliar, tendo tempo para tempo libre, e tendo un traballo que nin é esclavo, nin é matador, e como esta hai miles de posibilidades. Quen di ovos, di leite, quen di leite di carne, quen di carne di verduras, frutas, madeira, que vos que, por exemplo, ten unhas posibilidades de explotar moitísimas, bueno, de feito agora xa ves que está super explotado, normal. E eu penso que o campo ten moito futuro, solamente que hai que cambiar o enfoque, creo, A ver, eu non son tampouco un experto no tema, ni moito menos, pero é simplemente unha opinión personal. Como unha bola de neve. Ti empezas a falar en galego, empezas a etiquetar en galego, a xente que o lee vai ler en galego, vai empezar a falar en galego, e iso, ao final, que o idioma, eu non sei, non quero ser pesimista, pero eu creo que cada vez se fala menos en galego. E entonces empezas a etiquetar, empezas a traballar, non sei que, tal e cual, é a maneira de empezar, e que o galego vaya para arriba, non para baixo. Porque, a ver, non sei que me dame repelús cando escoito un alcalde ou un político tal hablando en castellano. E cantos hai? E se lle quita o micro de diante, eu penso que o 99% falan en castellano. Partindo de que están moi bons, está mal que o diga, pero están moi ricos. A ver, é un produto feito en Galicia. Eso para empezar. É un produto feito en Galicia con todas as consecuencias. Feito en Galicia, etiquetado en galego, feito por un galego. Os animais tamén son galegos, pois naceron en Galicia. A ver, todo é galego, o pienso ven de Galicia, todo é galego, sabes?
cerrar o ciclo, simplemente. Entonces, non tería moito sentido ponerle huevos de Voltero, non tería moito sentido, porque estarías como rompendo a cadea, sabes? Non sei, se se fai todo aquí, pues ten que ir todo en consonancia.